Hoxe prepararemos berenxeas recheas. Para este plato precisaremos 2 latas de atún, queixo para gratinar, medio tomate, media cebola, unha berenxena, media cenoira e tomate triturado. O primeiro que faremos será vaciar a berenxena. Para iso cortaremos a berenxena á metade e faremos unhas raias co coitelo para que nos sexa máis fácil logo coa axuda dunha culler vaciala. Ademais, guardaremos o contido para empregalo máis tarde no noso recheo. O seguinte que faremos será preparar o noso recheo. Para el, pelaremos e picaremos en pequenos anacos o medio tomate, a media cenoira e a media cebola, que previamente xa lavaríamos. Xa cos nosos ingredientes listos, prenderemos o forno e nunha bandexa con algo de aceite no fondo colocaremos a berenxena baleira. Deixarémola no forno durante uns 10 ou 15 minutos a 200 grados centígrados. Logo pasaremos o recheo pola sartén. Comezaremos botando algo de aceite e despois engadiremos a cebola. Cando esta este ben feita, iremos botando o resto de ingredientes a excepción do queixo. Cando as berenxenas estén listas, sacarémolas do forno e engadiremos o recheo. Por riba, engadiremos tamén queixo rallado e unha vez que estea listo, volveremos a metelas no forno uns 10 minutos. Unha vez pasen esos 10 minutos, xa poderíamos sacalas do forno, deixalas enfriar un pouco e listo para comer.